empezamos. Vale, en primeiro lugar, moitísimas gracias por vir a todas. É un placer ter con nós. Pois encantado de presentar a charla, son Pablo Villán, veño de Fridays for Future. Nada, agradecerles sobre todo aos chicos da aula D o espacio, a Vigo Histórico, a Adega, Vigo Sen Bombeiros, o Movemento Galego polo Clima, por toda a implicación que están tendo nesta xornada, que realmente son, prácticamente, xunto a moitos máis, os principais actuadores desta semana, vale? Por comentaros moi brevemente, Fridays naceu aquí en Vigo, nas universidades, estamos intentando baixalo aos estudiantes, e o que fixemos foi pedir axuda a todos os colectivos, e, bueno, xa temos unha palestra de colectivos porque montamos o Movemento Galego polo Clima e a asociación, a agrupación viguesa polo clima, vale? E nada, así que agora isto sempre foi unha loita de todos. Fridays a representa máis de todos os institutos, pero bueno, aquí estades todos vós para demostrar que non ten idade esta loita. Nada, pois é un placer invitar a Celia, de Ecologistas en Acción, a que empece coa súa charla. E nada, ben invitada polo colectivo anticapitalista e a charla trata de economía circular. Vale? Bueno, primeiro estou moi contenta de poder participar nestas xornadas de movilizacións en Vigo, que a mí é unha cidade na que vivín 2 anos e a que lle teño moito cariño. Non estaba moi segura de se tiñades proxector, entón vou a reutilizar unha presentación de outras xornadas que eran nas terras de Miranda, que son ali en Lugo, que é a zona na que eu son. Ainda que no cartaz ponía alternativas ao capitalismo dende o rural, non vos vou falar tanto diso, evidentemente hai moitas iniciativas no rural que teñen moito que ver con esa forma diferente ou oposta ao capitalismo de entender a vida. O que vos vou falar é máis ben de como o mundo rural pode inspirarnos as cidades neste momento de colapso do sistema industrial. Esta diapositiva intentaba, ilustrar un pouco que entendemos por rural. Non sei, cando falamos de rural, pois, que se vos ven á cabeza, pero normalmente vense á cabeza a agricultura, actividade agraria, pero en realidade o rural defínese oficialmente por un criterio de densidade poboacional. Entón, según este criterio, o 80% do territorio galego é mundo rural, pero nese 80% do territorio só vive o 20% da poboación, e dese 20% da poboación só unha cuarta parte se dedica xa á agricultura. Entón, claro, hai moitas dúbidas e hai un sector académico que intenta, ou que traslada a idea de que Galicia xa non é rural, que o rural non é xa agrario, e que temos que camiñar cara ao cuestionamento desa identidade rural galega, desa construción ideolóxica e desa tradición na que vimos, e camiñar cara a Galicia urbana. Eu estou de acordo que temos que asumir o que somos, pero non estou nada de acordo en que desbotemos esa herdanza do rural que temos, porque me parece unha herdanza moi valiosa. E volvendo un pouquiño as imaxes antes de seguir, son para inspirar un pouco a reflexión, porque se vedes unha foto de un monte, dunha produción forestal intensiva, claro, diríades que iso é mundo rural. Claro, é produción forestal, pero un monte que só se dedica á produción, no que a maioría dos propietarios xa nin viven aí, ademais, actividade intensiva que degrada a paisaxe, que degrada o medio ambiente, pois eu non sei se eso lle podemos chamar con entidade mundo rural ou se nos evoca o mundo rural, porque, desde logo, non ten nada que ver coa función tradicional do monte en Galicia. Isto é rural, según o criterio de densidade poboacional, pero é un uso residencial, onde a xente probablemente traballa na cidade, despois de traballar volve a súa casa, entra pola cancela, saluda ao seu can, e non fala con ninguén. Ali non hai comunidade. Entón, eu sí que creo que unha das cousas que define o rural é o sentido de comunidade. Entón, pois eu tampouco diría que isto é rural, salvo igual en algúns casos nos que sí se xerou comunidade. O mundo rural tamén ten un uso non agrario, que é un uso de xeneración de enerxía, tamén é
cuestionable ser rural, a agricultura intensiva, o mesmo un paisaxe agrario, pero que non ten, de logo, nada que ver co rural, que son os cultivos baixo cuberta en Almería. E logo puximos unha foto do meu pobo, porque tamén hai unha cousa moi curiosa. Eu son dese pobo, dese núcleo urbano dese pobo, para min eso é rural, pero a xente das aldeas que vive no meu concello, cando baixa ao meu pobo, vístese ben, baixa a cidade. Entón, claro, se eu lles dixera, non, son do mundo rural, no meu concello, a xente das aldeas e moitos dos meus amigos, pois daríades moita risa, porque claro, todo é relativo. Bueno, nada, simplemente era para reflexionar un pouco sobre que falamos cando falamos de rural. Isto é o que vos expliquei antes, bueno, que se Galicia é rural ou non é. Eu creo que o fío do que vos decía de que é eso que podemos aproveitar da herdanza do rural. Mirade, eu agora vivo en Coruña, entón, falando con un compañeiro, así tamén de ambientes, pois, alternativos, ecologistas, decíame, bueno, eu xa non son ningún Balbino, non teño nada que ver con Balbino, o neno de Memorias dun neno de Labrego, que seguro que é ese libro que vos lestes. E iso deu-me moito que pensar, porque pensei, bueno, primeiro, a referencia que me estás dando xa dá conta dunha cultura que ten moitísimo que ver con o mundo rural, que me digas que ti non és ningún Balbino, eu entenda rapidamente de que me estás a falar. Pero ademais é que ti non eres Balbino, eu tampouco teño nada que ver con Balbino, pero miña nai, meu pai, como moi longe, os meus avós, e digo xeracionalmente os meus avós, para moitos de vós igual son os vosos avós ou os vosos bisavós, si eran balbinos, si camiñaban descalzos ou en zocas, e pasaron fame, e levaban as vacas ao monte, e ao seu mundo, a súa cosmovisión era totalmente rural e agraria. Entón, si somos fillas e netas de balbinos, somos fillas e netas da aldea, e iso non é ningún atraso, nin é algo que debamos superar, mas ben ao contrario, creo que é algo que temos que poñer en valor, porque o rural son dúas cousas. O rural é resistencia ás imposicións da sociedade para o mercado, e tamén é comunidade. E comunidade é sentido do común frente ás dinámicas individualistas do sistema neoliberal. Entón, bueno, isto non me queda por aquí, porque esta presentación non é exactamente, senón igual me estou demasiado no tema este do mundo rural. Na época na que estamos, que é unha época xa que poderíamos calificar como postindustrial, temos que replantearnos moitas cousas, porque a industrialización, é certo que nos trouxo, eu creo que é innegable, cotas de progreso e benestar, pero tamén nos trouxo moitísimas desigualdades, unhas desigualdades que nunca existiran, ainda que vos parece mentira, na historia. Nunca tantísima riqueza estivera concentrada en tan poucas mans. E, ademais, a industrialización levounos a un sistema individualista e de depredación do medio ambiente, de esgotamento dos recursos. Entón, hai varias voces que están xurdindo dende o mundo rural que din que ante este desafío, ante o enorme desafío do cambio climático, necesitamos camiñar cara á recuperación de saberes preindustriais que ainda se conservan no mundo rural e que teñen muitísimo que ver coa solidaridade, co sentido do ben común e co cuidado e o respeto da terra e dos recursos naturais. Bueno, o que vos decía de como o rural é resistencia ante a sociedade para o mercado é pois moi paradigmático, porque, como decía Polanyi, un economista, dicía que a sociedade de mercado é unha exoticidade no mundo, que nunca na historia as sociedades se rexiran todos os aspectos da súa vida a través da mercantilización, que sempre entenderon que había certos bens e servizos esenciais para a vida que debían estar excluídos desta competición. E este sentido conservouse no rural, porque no rural, non sei se vos tedes referencias cercanas, pero os meus veciños do meu concello, por exemplo,
cando plantan, cando botan as patacas, cando plantan, o fan muitísimo máis alá do que eles van a consumir e non o venden, fano para dar. Sería moi raro que plantaran só o que van a consumir. Todo o mundo entende nos povos que sementa moito para dar a familia, aos amigos, aos veciños, as visitas, porque non entenden que haxa unha lógica entre o traballo e a devolución económica. A devolución haina, pero é de outra forma. Isto o que ven a intentar explicar é unha visión que lle dá un pouquinho a volta. Cando falamos de rural estes anos, e a través tamén de todo o que ten que ver as políticas da Unión Europea, dos planes de desenvolvemento rural, sempre a lógica foi trasladar o modo de vida humano ao mundo rural. É dicir, o crecemento económico, a diversificación económica, infraestructuras, servizos, todo iso trasladado ao rural. Claro, eu creo que en realidade hoxe en día o que deberíamos tender é a facer o contrario, é a poñer en valor, recoñecer, potenciar eses saberes preindustriais do mundo rural para trasladalos ao mundo urbano. Hai un catedrático, un señor moi importante, que seguro que todos coñecedes, que é Barreiro Rivas, que foi o que creou, foi inventor do Partido Popular Galego, ese Partido Popular Galego da Reina, que fai que moita xente en Galicia, nos povos e nos rurais se identifiquen, entendan que é o seu partido. Logrou eso, que é superimportante en comunicación política, logrou con un eslogan no ano 81, no que saía Fraga, o eslogan era tan galego como a ti. Iso xerou unha identificación absoluta de Galicia co Partido Popular, e incluso con un Partido Popular galeguista. Estou vendo polas ramas, pero Barreiro Rivas ten escrito unha cousa que eu a primeira vez que a lín impactoume moito, foi que era algo así como, decía, as estruturas económicas do mundo rural son incompatibles co concepto de cidadanía. E claro, eu pensaba, que quere decir este home? Que é o que é incompatible co concepto de cidadanía? É incompatible a cooperación, é incompatible o común, porque non sei se sabedes, pero en Galicia o 23% do territorio non é nin público nin privado, son terras que son dos veciños. Isto é superrevolucionario e ademais sustentas esas singularidades, a non propiedade en cuestións que moitas veces evocan nos discursos moi indigenistas. Por exemplo, a Organización Galega de Montes Veciñais en Mancomún di que o monte veciñal en Mancomún debería estar recoñecido na Constitución e no Estatuto de Autonomía porque a súa singularidade se sustenta en que a xente non posúe nada. A xente o que ten é a obriga e o deber de contar e de dar uso a uns bens que teñen que poder disfrutar as xeracións futuras. Claro, esta linguaxe das obrigas, que é unha linguaxe que no rural teño moi clara, é moi importante tamén para esa esquerda clásica, e a veces a esquecemos. Un historiador socialista inglés, desde socialistas utópicos, escribiu unha cosa que a mí me parece moi bonita, que dicía: a verdadeira linguaxe da esquerda non é a dos dereitos, é a das obrigas, é a das responsabilidades que estamos dispostos a asumir colectivamente. E iso, non sei, a mí pareceme que iso entende moi ben a xente do rural. Hai unha cuestión básica nesta idea de como o rural, como temos que traer este rural ás cidades. Susténtase no concepto de soberanía alimentaria. Por qué? Porque antes, hai anos, hai 50 anos, ou menos incluso, a cidade e o campo, a cidade e as aldeas estaban moi conectadas. É dicir, a aldea producía os alimentos que se consumían na cidade e, bueno, a xente da aldea a veces tamén tiña... Ai, estou enrollando moito. 10 minutos? Ah, pero eso chega moi ben. Vale.
Bueno, a xente das aldeas tamén adquiría algúns bens ou disfrutaba de algúns servizos que non tiña na aldea, pero a partir máis ou menos dos anos 90 esta conexión entre a cidade e o campo racha porque agora non nos alimentamos maioritariamente do que se produce na aldea que temos ao lado. Os alimentos vénennos cada vez de máis longe, cada vez viaxan máis kilómetros, cada vez os van en medios de transporte máis contaminantes. Isto fai que o sistema agroalimentario mundial sexa polo tema do transporte de alimentos, polo envasado e o procesado de alimentos, polos cambios de usos da terra, pola industrialización do propio sistema, un dos grandes causantes de gases de efecto invernadeiro, un dos grandes causantes do cambio climático. Entón, creo que é moi importante que volvamos a tecer lazos entre o campo e a cidade. E iso é a soberanía alimentaria que Mújica, non me saía, o presidente do Uruguai, definiuno dunha maneira moi bonita, que decía algo así como la despensa tiene que estar al lado de la cocina. Quería decir que a través da comida os países perden moi facilmente a súa soberanía política, e hai un país que paradigmático disto, que é un pequeno país africano, Benín, que ata os anos 80 era máis ou menos como era Galicia, era un país rural, onde a maioría da xente vivía da agricultura de subsistencia, pero era un país que nunca vivira grandes hambrunas, non comían carne todos os días, pero non pasaban fame. A partir dos anos 90, o FMI, os organismos internacionais, recomendaron ao goberno de Benín comezar a producir algodón, porque tiña unhas condicións do solo e do clima moi favorables. Entón, o goberno de Benín fixo esa gran aposta. As terras comezaron a ser acaparadas por as grandes multinacionais, os agricultores deixaron de ser agricultores e empezaron a ser xornaleiros, e durante un tempo as cousas foron bastante ben. Benín importaba alimentos do mercado mundial de alimentos, pero no 2008 pasou unha cousa que entre 2007 e 2008 que pasou desapercibida bastante nos medios de comunicación, a pesar de que é unha cousa gravísima, que os alimentos que antes nunca cotizaran en bolsa, na Bolsa de Valores de Chicago, comezaron a cotizar en bolsa. Isto supuxo na práctica que se permitía que colleitas enteiras de cereal se pudrisen para que subiran o valor dos alimentos no mercado. E isto fixo que Benín, en 2008, vivira a peor hambruna, ou unha das peores hambrunas de África. Entón, Benín, ilustra eso que xa dixera Kissinger, ese xefe de Estado dos Estados Unidos, o secretario de Estado dos Estados Unidos, así dunha época moi oscura, que decía: controla el petróleo y controlarás las naciones, controla la comida y controlarás los pueblos. Eso é o que fixeron os organismos internacionais con países como Benín. 10 minutos, 5 me quedan agora, que non podo seguir enrollando, pero entón vou a abreviar. Vou a rematar solo dicíndoos que é moi necesario que neste momento non deixemos de lado as enseñanzas do mundo rural, que poñamos en valor o común, que poñamos en valor as formas de produción, de relación social, de xestión que existen no mundo rural, esas formas precapitalistas, solidarias, e que teñen moitísimo que ver con respeto á terra. Esta é unha filosofía, ou por chamarlle algo, ideoloxía, que recolleu moi ben o movimento ecofeminista a través de moitas voces moi importantes. Quería rematar só léndovos unha cita de Berta Cáceres, que xa, como seguro que todos sabedes, asasinaron hai máis de 3 anos en Honduras por defender a auga e a terra. E Berta Cáceres dixo: mientras tengamos capitalismo, este planeta no se va a salvar, porque el capitalismo es contrario a la vida, a la ecología, al ser humano y a las mujeres. Y ya está.
urbano nesta definición entre rural e urbano? Cal é a túa visión como alternativas ao capitalismo, como alternativa a cidades máis hostiles ao urbano? Que pinta aí? O urbano é un concepto superinteresante. De feito, creo que temos que camiñar hacia unha identidade urbana. E máis, hoxe en día non expliquei na presentación, pero unha das críticas que se fan dende a academia a toda esta cousa de poñer en valor o mundo rural, que moitas veces ten moito de idealización do rural, e eu estou de acordo en que non hai que idealizar o rural, como igual non hai que idealizar nada. Pero unha das cousas é que din é que o rural xa non é que non sexa agrario, xa non é que sexa marginal, é que xa non existe, porque é certo que en Galiza o que temos nesta zona, témolo moito, é un continuum de edificacións, non? Que non sabemos se é rural ou é urbano, que é o urbano. Entón, pois a mí pareceme superinteresante que camiñemos ata aí, con orgullo, pois sí, temos unha identidade dual, rural e urbano, somos urbanos, é genial, podemos non ter as dúas cousas, porque o rural, evidentemente, ten cousas moi boas, pero esas cousas moi boas acarrean outras cousas que non son tan boas, como é, pois o excesivo control social, a veces, non? Eso que todos sabemos, non creo que faga falta explicarlo, pero sí que o hai. Entón, creo que é interesante quedarnos cas cousas dos dous mundos. Digo que tengo unha diferencia de edad moi grande con a tuya e que estoy máis cercana dese mundo rural del que tú hablas y que ya prácticamente no existe, pero que para mí es mi forma básica de entender la vida. Te haría tres preguntas. Tú pusiste una pregunta con respecto a tres fórmulas que tú explicaste. Decías que deberíamos de volver a las enseñanzas del mundo rural, a la enseñanza de lo común, a la tradición de lo común y de la generosidad a través de producir para regalar. ¿Cómo crees tú que eso se puede introducir en el mundo actual en relación con la educación? Es que es básico. Sí. Si no hablamos de eso, no vamos a poder llegar a todo el tema. Pero no te voy a poner ningún brete, yo es la duda que tengo y a ver cómo sale. Home, non teño a resposta, pero claro, sí, creo que tes toda a razón. De feito, hai unha carencia enorme na ensinanza. Eu teño dúas nenas, teño que decir que o ano pasado unha maestra que tiña 4 anos naquel momento lles ensinou a cantar o carro de Fuxan os ventos, que pareceu moi maravilloso. O carro, ese carro que iba, resonando polos camiños. Entón, claro, cando me chegou a miña pequena, me anos cantando non cantan a xa ninguén, non? Por iso que un carro canta, esa idea de como cantaba o carro, que é un recordo dos meus pais, que eu xa non escoitei cantar un carro polos camiños, pareceume moi bonito. Entón, sí que creo que na educación, que nas escolas teñenles que falar do mundo rural, teñen que inculcarlles esa cultura. Pero non só esa, hai unha cousa que non se está dando nin nas escolas, nin nos institutos. É un pouco, dende hai uns anos, sí, nas universidades, pero moi pouco. Eu estudei Enxeñería Agraria, e a min apenas me falaron na carreira dos montes veciñais e man común, que son unha cousa super singular que temos aquí, super valiosa, e que logo en cidades como Barcelona se chaman los comunes. E falan, e escriben, e teorizan, e fan grandes discursos sobre o común, cando eles non teñen comuns. Estános inventando, nós temos comuns. Conseguimos que ao longo dos séculos nin o sistema, nin os borbóns, nin o capitalismo, nos quitaran os montes. Eso foi grazas á loita dos campesiños, da xente. Eso, como pode ser que non saibamos e que non conten nas escolas? Cando é un concepto, ademais, moi interesante para explicar calquer cousa, para falar de economía, de dereito, de filosofía, o común, que é o común, que é a non propiedade, a existencia da non propiedade, todo iso. Claro, eso é esencial que o transmitamos nas escolas. O que ti dixe unha pregunta, sei, non moito máis fondo, moito máis amplio, pero eu non son experta en educación, non sei moi ben como vería que trasladar iso. Bueno, el próximo debate lo dedicamos a eso. Gracias. Na liña que falabas ti, eu quixera facer unha observación interesante.
a mí me parece que me fixeron os primos que teño que viven no rural. Eles viven no rural, pero non son campesinos, non? Entón, o que me decía un dos meus primos é que eu xa non sei culturar, porque os meus pais, eles facían todo, mataban as leitugas, mataban as patacas, pero eu non fago. E eu perdín ese coñecemento. Entón, que pasa? Que no mesmo mundo rural estáse a producir esa creba de transmisión de coñecemento que é tan importante. Nos asociamos, precisamente porque somos humanos, non? Porque temos esta forma de ver as cousas, asociamos a transmisión de coñecemento ao mundo da escola, pero a transmisión de coñecemento vai moito máis alá que o mundo da escola, ten que ver con transmisión de valores que se fai na familia, que se fai na sociedade, como que falabas, estas cousas, non? Eu quixera simplemente facer esa observación, é dicir, a creba desa transmisión de coñecemento do mundo rural asociado pois os ciclos vitais, eso perdeuse ou estáse perdendo. É unha pena, pero as autoridades nese sentido debían de facer algo, pero non creo que estén toda a labor. Me parece que o fío é moi fino para as autoridades. Sí, hai unha anécdota ao fío do que contas, hai un xeógrafo asturiano que se chama Jaime Izquierdo, que acuñou un concepto, que é o concepto de agropolitano, que é un concepto moi interesante porque di que toda Asturias, non, é unha rexión agropolitana, non metropolitana, agropolitana, porque todas as cidades están rodeadas de agro, de mundo rural. Jaime Izquierdo, unha vez facéndose unha broma, nunha das súas ponencias, dixo: a ver, é que dentro de 10 anos todos os asturianos van saber manexarse cas novas tecnoloxías, todos van saber de redes sociais e tal, pero van quedar moi poucos que saiban facer sidras. E claro, decía, e que vai ser de Asturias se ninguén sabe facer sidras? É a nosa identidade. Claro, é que se van perdendo os saberes. Eses saberes do mundo rural estamos perdendo. Bueno, algúns igual podemos prescindir deles, pero outros seguramente é moi tráxico que prescindamos deles. Alguén máis? Bueno, eu teño unha pregunta tamén, e xa che deixamos para atrás. Eu, por exemplo, eu vivin no rural cercano á cidade, e eu dou-me conta de que a actividade, o modo vital nos povos é moito máis sostible que nas cidades. É dicir, dentro do punto de que na miña casa, o que distí, non era raro o día que non pasara unha veciña e che regalara medio saco de patacas, o día seguinte que si leitugas, os ovos que eran da casa, os restos orgánicos po porco. É dicir, ese ritmo de vida, as cidades non só fan que sexan insostibles polo feito de ter que trasladar todas as cidades. Eu penso que tamén nas cidades estamos máis deshumanizados. Eu vivín con parede co monte toda a vida. Eu vexo que aquí o que é estar na jungla gris faite non ter moitas outras cousas en consecuencia. Polo menos Vigo é unha cidade que a mí gustoume moito cando empezou o tema das hortas urbanas, por exemplo. Mais que unha forma de alimentarse é recuperar esa sensibilidade, non? De decir, volvamos ao cultivo, ainda que sexa de forma recreativa, por recordar o que era, que moitos rapaces hoxe non teñen ni idea. Ves algunha posibilidade de reimplantar ese sentimento polo que comes, polo que valoras dentro das cidades? Sí, totalmente. Pasa que eu creo que igual aquí imos con un pouquiño de retraso, pero isto é un tema, é un debate que en outras cidades de Europa está super presente. Unha delas é, por exemplo, Viena. En Viena hai un colectivo que se chama algo así como Solidar, que é algo en alemán que non sei moi ben, pero fala da agricultura urbana, e os de Solidar din cosas moi interesantes, din que os debates sobre a terra, sobre o uso da terra e a alimentación son tan rurais como urbanos. Entón, eles intentaron recuperar terreos da cidade para cultivar, como se fixo aquí na Horta do Berrués. Por desgracia, pues, pasou o que pasou, pero bueno, ten que seguir vendo esas iniciativas. Eu creo que cidades máis humanas e cidades máis concienciadas e con un diseño de cidade un pouco máis lógico, é perfectamente posible ter unha vida sostible na cidade. Incluso, os diría que
hai algo de insostible no rural e no urbano e na dispersión poboacional, de que temos toda Galicia surcada de pistas, e que cando vives no rural colles o coche para todo, e non camiñas para nada. Entón, é dicir, se nunha cidade que colles 200 habitantes, pois igual teñen, non sei, 20 farolas, pero é que no rural 20 habitantes teñen 20 farolas e gastan a mesma luz. Entón, bueno, o rural é sostible. Bueno, é dicir, a organización territorial que temos en Galicia non é sostible. Non temos unha organización territorial que é cero sostible. Eso tamén o temos que ter en conta. Pero eso non ten nada que ver co concepto e cos valores do mundo rural, ten que ver con as políticas territoriais que deixaron facer e que non tiveron en conta ningún criterio de sostibilidade ambiental, claro. Alguén máis? A última pregunta? Non tengo alguén. Dale. Eu como aporte, non? Me vine a falar de toda a resistencia que hubo, non? Da xente por la defensa dos comuns ao monte. Un básico que está moi guai para comprender a actualidade, non? Dos montes galegos, que é o documental que dura media horiña, que está en YouTube, que é o monte noso, non? Que fala de toda esa resistencia cando todo este sistema, non? Quería, pois, quitar esa figura, non? De los montes en Mancomún. Entón, bueno, así como aporte de que me parece moi interesante, non? Para comprender na actualidade os montes aquí en Galicia. Sí. Muchas gracias.